Bueno, bo día. Bo día. Non sei se sabedes quen son. Sabedes quen son? Pensei que iades facer como outro día nunha escola, que preguntei se sabían quen son e dixeron que era Rosario de Castro. E noutro cole, unha profe presentoume como Escarlatina Costas. E ese mesmo día chegou outro cole e outra profe preséntame como Escarlinata Costas. E logo no terceiro cole do día chego, entro pola porta, estaban xa todas as nenas e os nenos sentados como estades vos. Entro e a falar de Escarlatina, que non sei se sabedes que vai de mortos o libro, pero de risa, de mortos pero de risa. Entro pola porta e o primeiro neno que me ve, tan pronto me descubre, agarra a cadeira e empeza a dar chimpos para atrás escapando de min. E digo, velo así, digo, pero que che pasa? E dime, pero que estás viva. E digo, si estou viva. E dime, é que como escribes libros de mortos e controlas tanto do inframundo, aquí todos pensamos que xa palmaras. E digo, pero como que xa palmaras? E sí, que xa palmaras hai anos. E digo, pero vamos a ver, home, ti sabías que eu hoxe viña aquí á escola? E dime, sí. E contéstome, entón, se estivese morta, as túas mestras como facían para crear? Sabes que me contestou? Facendo espiritismo. Será que as profes se dedican toda a noite a facer sesións de espiritismo, así que moito ollo con as vosas profes, vale? Controladeas. Se vedes algo raro, xa sabedes que é porque están practicando cousas paranormais, vale? Quen leu Escarlatina? E vos tamén, os de terceiro? Caramba! E quen leu a señorita Babel? Moi ben. E quen leu a Esmeraldina? E quen leu as peripecias de Extravaganza Pérez? Aí caceivos, Ah, bueno, hai un par que sí, tamén. Bueno, lestes un mogollón de libros, vale, moi ben, estupendo. E quen se anima a empezar a facer preguntas sobre os libros? Quen é o valente que se atreve aquí a romper o xeo e empezar a preguntar? Ti? Que libro te gusta máis? Iso é como cando unha nai que ten varios fillos e preguntan, e ti a que fillo queres máis? Que contesta? A todos. A todos, a que sí, sempre digo o mesmo, ademais, ten esa pregunta así, esa resposta por trampa, e sempre digo o mesmo. Con Escarlatina por fin equipo, pero con señorita Babel tamén, e logo con todos os cotilleos dos libros, vale? A medida que me vayades preguntando, eu vou contar cousas que non imaginades. Con cantos anos empezaste a escribir? Pois con 9 ou así, 9 ou 10, empecé a escribir. Primeiro escribía poemas e contos pequenos, e logo xa, cada vez, conseguín enfiar historias un poquinho máis longas, e cando cheguei ao instituto, pois escribí que non se lle pode chamar novela porque é unha noveliña. E logo escribí na segunda, logo escribí na terceira, e a cuarta, que escribí cando tiña 16 anos, igual por aí. Foi a primeira que me publicaron, titúlase Unha estrela no vento. E logo xa seguín escribindo ata o día de hoxe. Cal foi o teu libro con máis éxito? Pois, claro, por éxito vou dicir os libros que chegaron máis longe, vale? Escarlatina e Esmeraldina que van de sair en coreano. E agora van sair en persa tamén. E este de aquí, A vida secreta das mulleres plantas, está traducido ao búlgaro. Sabes onde está Bulgaria? Cerca de Turquía, alá. E tamén está traducido ao italiano. Italia sabedes onde está, non? Sí. Claro. E agora teño, por exemplo, a señorita Babel, que se vai ler a finais deste ano en Rumanía. Sabes esta Rumanía que está pagada? Por que vedes para atrás? Hai algún de Rumanía aquí ou que? Sí, está máis mola. A súa nai. A súa nai, moi ben. Tes algún libro máis de Escarlatina? Teño 3. Teño Escarlatina, Esmeraldina e este de aquí, que son os arquivos secretos de Escarlatina. Coñeces este? Sí, sí. Ah, pois este é un libro de cotilleos, así, do inframundo, onde conto cousas como, por exemplo, quen goberna agora no mundo dos mortos. Sabes quen goberna? Que? Goberna a nicotina. Era con Sí,
Porque, claro, nicotina sabes que no es esqueleto. ¿De dónde salió a idea de escribir libros de marcos? Bueno, porque cando tiña 6, 7, 8 anos, non recordo ben a idade, o meu avó colleu o costume de levarme ao cemiterio os sábados pola mañá. Pero non íamos de paseo, porque ir de excursión ao cemiterio é un pouco raro, non? Sí. El facía cousas normais que se fan no cemiterio, que se fan? Poñer flores. Poñer flores, Rezar. rezar. Eu non sei se el rezaba, vale? Pero el estaba ali facendo esas cousas de flores e tal. E que fai unha nena de 6, 7, 8 anos no cemiterio? Ponerse como unha ostra, como que non falas no cemiterio? Os mortos. Pero non che contestan. Ese é o problema. Ti falar, non te falar. Pero a mí nunca me contestou ningún. Entón empecé a buscar xeitos de divertirme no cemiterio. Sabes que nos cemiterios hai corredores moi longos con nichos, non? E ali están os nomes das persoas que morreron, sabedes, non? Están ali. Pois eu buscaba nomes divertidos que me fixeran gracia a min, vaya. E recordo o día que descubrí unha morta, que obviamente antes estivera viva, claro, como todos os mortos que antes viviron, e tiña un nome que me pareceu alucinante. Chamábase Macedonia. Que me pareceu como que tiña nome de yogur, cando o vi, acórdome perfectamente. E recordo outra vez que descubrí unha tumba un nome que era Casimiro Blanco Blanco. Casimiro no TV. Casimiro. Eso. Efectivamente. Madrid. Meu pai chama Casimiro. Sí. E como se apelida? Torrente. Casimiro Torrente, genial. Sí, no Genial, non o descubriches antes, senón. Bueno, de momento está vivo. Moi ben, que ben. Pois eu tiña un avó cun nome alucinante. Non o que me levaba ao cemiterio, que se chamaba Eugenio. O outro avó que tiña chamábase Marciano. E menos mal que os meus pais se portaron ben, porque os meus pais estaban empeñados en que eu me tiña que chamar Marciana, como a él, pero en muller. Imaginademos Marciana Costas falando aquí de escarlatina, sería unha cosa moi tola. Non me gustaría nada chamarme Marciano, vale? Prefiro chamarme de Lidia. Que te animou a escritura? Que me gustaba moito ler, coa vosa idade e un pouco máis pequena tamén. Lía moitísimos libros. Lembro que na escola, vos contar unha cousa que a algúns de vos vai vos resultar familiar, vale? Encantábame visitar a Biblia, non? O sea que non tiña ninguna Biblia tan guai como esta, ninguna bibliotecaria tan guai como a que tendes vos, vale? Desde o ano 2014 visitei máis de 800 escolas. Imaginade todas as bibliotecarias que coñeci. Pois un 99,9999% son unhas tipas extraordinarias que molan mogollón. Porque a xente que quería os libros tiene que ser genial. Pero había unha bibliotecaria no mundo que era mala e me tocou a mí. E na miña escola, a bibliotecaria era terrible porque odiaba os nenos. Sabedes que hai persoas adultas que odian os nenos, non? Iso sabes, sí. Sí ou non? Pois era terrible. E entón dábanos... Que pasou por aí? Que descubriste xa? Como Vos dixe que algo vos ia soar. Pois nada, un día ia eu no bus, camiño da escola, e de súpeto caiu na conta de que non levo dentro da mochila o libro que me tocaba devolver. Na Biblia, sabes que hai un brazo, non? Como dices? Claro. Aparte, acórdome perfectamente que era un exemplar dunha colección que a mí me encantaba, que era El pequeño vampiro, dunha autora que se chamaba Ángela Sonnenberg, que ten así apelido de hamburguesa, e por riba naceu en Hamburgo, esa muller. É unha coincidencia tamén, sabedes que me gusta moito xogar cos nomes das persoas. O caso é que chego á biblioteca e digolle a esta bibliotecaria terrible, digolle, esquecimo o libro da casa. Botou unha bronca tremenda, a grito pelado, diante de mogollón de nenos que había aí, que sabedes que cando nos botan a bronca diante dos demais, pásase peor, sí ou non? Casi con moita vergonza. Pois unha bronca ali chegoume de todo. E non, cousas como cerebro de manteiga ou cousas así, vale? E a segunda cousa que fixo, que naquele momento non conseguín entender, e agora que pasaron os anos, tampouco lle atopei explicación. Dixo que non podía coller máis libros prestados da biblioteca. Castigoume sen ler. E como vedes, as persoas que lestes, a señorita Barbie, iso yo vos soa, porque o libro empeza De que a cuidadora non apareceu. Sí, iso, E claro. non a tuve que a súa irmá. Sí, E Caprisa. Pois iso foi así. A persoa que nos tiña que viña a casa a atendernos porque os meus pais traballaban non apareceu,
E eu tive que facerme cargo da miña irmá, facerlle unha coleta, todas esas cousas que hai que facer, sabedes, non? Prepararlle o leite, e eu tiña así como 9 anos, e se me debeu aí acumular o traballo e tamén é certo que sempre fui un pouco despistada, vale? Pero o caso tenéis aí o libro atrás. Intentei explicarlle isto á bibliotecaria, e botou unha bronca, e despois, pois, me castigou sin ir nunca máis á biblioteca. E pareceume fatal. Entón, que fixen eu? Non escapei do cole, Non escapei do cole. O que fixen foi de maior, para superar ese tramo, vingueime. Vingarse está fatal, tampouco facáis, vale? Pero se és escritora e hai persoas como unha bibliotecaria terrible que che fixo algo malo, podes convertila nun caniche. E por iso a bibliotecaria deste libro ten malas pulgas e un caniche, e a súa irmá é unha bulldog, que é un personaxe inventado, vale? E moitas veces fago isto. Na vida real collo cousas e as converto en materia literaria. Sí? Sí. A que non imaginabades que fose verdade? Pois si, outro día chego a un cole e a bibliotecaria me estaba así como mirando mal. Digo, que pasa? E faime. E chegome a ela e dime, mira, Leticia, os nenos e as nenas gustoulle moitísimo o libro, pasarmo de maravilla, pero eu non tolero que construíses o personaxe dunha bibliotecaria así tan estereotipada e que sexa tan mala, porque na vida real as bibliotecarias non somos así. Eu quedei así e digo, e ahora que fago eu? Digolle a verdad ou non lle digo a verdad? E fun polo camiño do medio. Sabedes que hai veces que estás así de súpeto e como se unha luz se prendese no cerebro e se che ocorre unha idea genial? Díxenlle, por esa regla de 3, non existiría un personaxe, un dos personaxes máis extraordinarios de toda a literatura. E dimela, e quen é? E digo eu, a señorita Trancho. Sabedes quen é a señorita Trancho? No. De Matilde. E a dire do cole de Matilda, que malísima, que se parece moito a Bulldog, que está cancha, ser lanzadora olímpica de martelo, e hai unha escena que colle unha nena polas trenzas e empeza a darlle voltas. Non vos soa de nada iso? Sí! Pensaba. E a nena con flores... Sí, salta efectivamente e mentres a terra, pois aproveita para facer un ramo de margaridas e aparte cando a xente se porta mal, méteos no asfixiadero. É malísimo, malísimo. E entón aí a bibliotecaria quedou así como algo máis convencida, non de todo, pero algo máis. Bueno, que falo moito. Quen quer seguir preguntando? Como promocionas estes libros? Como promociono? Cando me chaman ao cole, vou. Eso para mí é a promoción. Estar hoxe aquí con vos, non sei se promoción realmente, porque o libro xa está promocionado que xa o lestes. A mí o que me gusta é estar rapazada con a vos despois de que traballarades o libro, lerades as historias e logo ir falar con vos. Que máis? De onde sacas tanta inspiración para escribir os teus libros? Da cabeza e da vida real. Sabes, dixen que moitas veces tomo prestados personaxes e situacións coas que me cruzo no día a día. Tamén vos digo que teño unha familia, uns avós un pouco peculiares. E dai saco moitas cousas para escribir. O meu avó se morreu, e dai saquei a idea para o avó de Román. A que se dedica o avó de Román no inframundo? A facer canciones. Compite nas carreiras que de coche. Bueno, pois o meu avó quería ser Fernando Alonso. E conducía como un Fittipaldi. E por iso o avó de Román pois se dedica a iso no inframundo. E logo teño unha avoa, que é a única que me queda viva. Vos sabedes que as avoas moitas veces toman pastillas, non? Sí. Pois hai 15 días descubrimos que a miña avoa non as toma. En vez de tomalas, plantas na horta. E a cachamos aí eso, 15 días, 3 semanas, a miña nai cachou ali plantando. E mamá, que faz? Dixo, a ver se prende. Isto creo que está, que logo a rega, temos que investigar. Que as rega porque creo que vai sair un Augusto de Castilla. Ou, imaginad, isto me dá por libro, sí ou non? Sí. Claro. Ou, por exemplo, a ver quen se acorda, faca de memoria un momento. Que experimento fai Román no primeiro capítulo de Escarlatina co seu gato? Que o mete na lavadora. Vale, pregúntovos. Porque súa mãe ten lechones. Sí. Pregúntovos. Cantos de vos pensades
que cando eu era pequena metín o gato na lavadora. Caramba. Agora, brazos e baixo. Cantos pensades que non? Que non metín menos da metade. O resto pensades que sí. Vale, brazos e baixo. Nada, un día chego a miña casa e xusto cando pasaba por dentro do cuarto da lavadora pareceu-me escoitar un bebé que estaba a chorar. E un bebé? Se nesta casa non temos bebés, como pode ver un bebé chorar aquí? E entro e atopo a miña avoa dándolle ali os botóns da lavadora. E eu seguía escoitando, e digo, abuela, ti non escoitas como un bebé que está a chorar? E no momento de facerlle a pregunta, pois eu nerviosísima, intentou botarme para fora do cuarto da lavadora, e dixen, que está pasando aquí? E nestas que fago así, e vexo que dentro da lavadora estaba o seu gato, que era o auténtico bebé, era o seu gato, dando coas patiñas contra a porta, con cara de auxilio, que alguén me libere, por favor, sacaime daqui. E claro, o ver o pobre do animal ali dentro, había que empezar a dar voltas, porque aquí non só estaba a coller auga, digo, abuela, non meteches o gato na lavadora? A resposta foi terrible. Cheiraba mal, tocaba de bañarse. E entón, síntome orgullosa de salvarlle a vida a aquel gato e abrille a porta e marchou e non volveu. Botou a correr, debe de ir agora mesmo por Corea, polo menos, porque 15 anos pasaron e o gato non volveu nunca. Eu creo que non debía ser a primeira vez que alguén intentaba bañalo. Que os nomes dos teus libros saliron dos cementerios aos tiros. Algún sí, de feito a escarlatina de Macedonia sae. Nicotina. Nicotina é unha sustancia que ten o tabaco que provoca que a xente non poida deixar de fumar. Entón, por iso, a nicotina no libro se chama nicotina. Porque fuma. Porque fuma e morre de fumar. E sigue fumando unha pipa. E continúa fumando e está consumida, pobre. En que parte da casa te gusta máis escribir os contos? Teño un cuarto bastante desordenado, por certo. Está todo patas para arriba, co meu ordenador, e ali onde escribo sempre. Eu non son capaz de escribir ninguna cafetería, nin en ningún lado. Só podo escribir ali e estar ali concentrada. Un libro que te dura escribir? Depende. Por exemplo... Escarlatino. Bueno, escarlatino ao final foi un pouco especial. Tardei 34 días exactamente. Pero non é... Tamén vos digo, 34 días, pero dedicación completa, Me llevo 8, 9 ou 10 horas ao día. Saindo dali para comer e pouco máis, vale? E tomar vai dedicarme un vez, pero moitas horas ao día. A vida secretas moi desplanta, debín tardar así como 3 meses e medio ou así. E logo teño un que se titula Un animal chamado Neua, que tardei 2 anos en escribir. Porque é sobre a guerra e tive que estudiar moito sobre a guerra, entón depende moito desas cousas. Do tempo do que eu dispoña, de se ando de ruta por coles ou non, de se teño que documentarme antes. Como se che ocurre o personaxe de Señorita Mabel? Bueno, porque me encantan as inventoras e as mulleres científicas, pero me parece moi injusto porque son invisibles. Por exemplo, seguro que todos vos soamos Leonardo da Vinci. Sí. E soamos Nikola Tesla. Sí. Alguns sí, outros non. E soamos Gutenberg. Sí. Alguns sí, outros non, vale. E soamos Hedy Lamarr. A ninguén lle soa Hedy Lamarr, vale. Gutenberg é o inventor da imprenta, vale? Que algunhas persoas o soan. Leonardo da Vinci é o inventor por excelencia. E Hedy Lamarr, que foi unha muller que eu creo que levou a cabo o invento máis importante do século XX. A ver se estades de acordo comigo. Inventou o wifi. Sí, non? E non vos parece alucinante que unha muller tan importante non sequera nos soe o seu nome? Bueno, pois por iso escribí a señorita Babel, para reivindicar o papel das mulleres na ciencia, que non sei por que somos invisibles, as mulleres científicas, e non sei por que digo somos, porque eu de científica non teño nada, pero sí os personaxes sobre os que escribo. Que me gustan moitos inventos, vamos. Algo máis queda por aí pendente? Como lestes tantos libros, non podo falar con un en concreto. Cambiaches algún final despois de escribir? Sí, o do corazón de Xúpiter, que vin alguén que o ten aí na man. Ese libro que tamén tiña un final
E agora ten outro. Pero non vos podo facer spoilers, non? Sería terrible. Como se chama o último libro que escribiche? Infamia. Non está publicado ainda, sai o 9 de maio. Pero é para maiores, que é de asesinatos. No, que é de asesinatos e de cousas terribles. Mellor que non o leades e para que teñades 30 anos. Cal foi o último libro que publicaches para nenos? Para nenos mozos, a balada dos unicornios. E para nenos e nenas un pouco máis da vosa idade, publiquei As peripecias de Extravaganza Pérez. E no mes de outubro deste ano vou publicar un libro que ainda non ten título sobre extraterrestres, que tamén pon terenes lervos. Sobre extraterrestres e macarróns, para ser máis concreto. É que me gustan moito os macarróns e o chocolate. Por que prefieres escribir en galego? Porque a miña lingua na que falo, na que penso, na que me comunico, e entón non me parece moi injusto ter que cambiar de lingua. Aquí todo o mundo coñece o galego, ¿a que sí? Sí. Pois eu son así chulita e escribo na lingua que me mola. E logo é moi guai porque desde o galego me traducen a outras linguas, como falamos antes, ¿a que sí? Sí. Entón iso xa é para chulear máis. Claro, así esas persoas que din, se non escribes en castelán non chegas lonxe, entón xa colles aí hemeroteca, e digo, aí non, pois cheguei a Corea. Que tipo de libro te gusta ler máis? Boa, leo de todo. Leo poesía, leo novela negra, todo o que cae nas miñas mans, leo fantasía, leo de todo, de todo, de todo. Os cómics? Cómics, tamén. Ai, gustame bastante o anime, de feito. A miña serie favorita é Dragon Ball. Sabes o que é Dragon Ball? Sí! Ah, bueno, menos mal. De feito, tive un gato que se chamaba Son Goku. Contame. Por que o libro se chama Señorita Google? Se chama así porque decidí eu chamarlo así, porque son a xefa. Mando eu e lle poño o título que considero, claro. E para que saíse o nome da prota tamén o título. Algo máis? Tendes libros para asinar? Cantos libros hai por aí? Un par deles, non? Sí ou non? Bueno, pois, se queredes, as persoas que tendes libro, pois podo asinar, e as demais, se queredes pensar algunha pregunta máis ou así, ainda vos podo...